Ola, son Jimena e vou facer este book trailer sobre o libro Memoria do silencio, de Eva Mejuto. Este relato é unha historia contada dende 3 puntos de vista diferentes, pero que están moi relacionados. O de Gunther, o de Lola e o de Frieda. Gunther é un soldado nazi que traballa nas minas de wolframio, vixiando que non se trafique con estas mercadorías. Cunha infancia complicada e moitas inseguridades, este personaxe viaxa ata Ribadavia para intentar destapar unha liña de espionaxe para favorecer aos xudeos. Lola é unha muller inspirada nunha señora real de Ribadavia chamada Lola Taz. Os xudeos pasasen a fronteira do Miño para que chegasen a Portugal e de alí comezar unha nova vida en América. Esta actividade era secreta porque España aínda estaba nos tempos da ditadura franquista e había múltiples soldados da Gestapo polo comercio do wolframio. E por último, Frieda. Ela foi tamén unha persoa real, Frieda Belinfante, e foi a primeira directora de orquestra en Europa. Era holandesa, pero con ascendencia xudía. O seu principal obxectivo é fuxir dos nazis e contactar con Lola para que axude a escapar e a marchar para América. Conseguirá Frieda escapar? Gunther destapará a trama de espionaxe? Lede o libro e poderede descubrilo. Agora a miña opinión persoal. A mí encantoume esta obra porque me gusta moito o tema da Segunda Guerra Mundial e penso que hai que coñecer moi ben as atrocidades que se cometían no pasado para non volver a cometelas no futuro. Que este contada en 3 puntos de vista diferente faina moi interesante e moi rápida e fácil de ler. As miñas personaxes favoritas son Frieda pola súa personalidade aventureira, polo seu carisma e pola súa intelixencia, e Jogger pola valentía de recoñecer os seus verdadeiros ideais. Por último, falarei un pouco sobre a autora, Eva Mejuto. Eva é unha escritora de Sanxenxo que estudou xornalismo na Universidade de Santiago. A súa especialidade é a literatura infantil e xuvenil e as súas obras máis recoñecidas son Corre, corre, cabaciña, A casa da mosca chosca, 22 segundos, A ladra da biblioteca de Meirás e Memoria do silencio. Ata aquí o meu book trailer. Espero que vos gustara e que polo menos tiverades un pouco de ganas de ler este libro.